Dos 11 participantes na European Fail, o Bruxelas foi o mellor. Competiron a moi bo nivel o Turonia de Gondomar, o Xelmírez de Santiago, Esquíos de Toén, Keltoi de Vigo e Boqueixón, que chegou á gran final dun deporte pouco coñecido, diferente. Non se procura o mercantilismo, sino buscamos unha idea amateur de viaxar, de xogar con equipos internacionais, pode ter a posibilidade de xogar coa selección galega máis tarde ou máis temprano. Despois de Berlín e Bretaña, chegou esta terceira edición de Vigo, na que os rapaces e rapazas consolidaron as súas habilidades, pero como comezaron a xogar? Empezamos un día no colegio porque viñeron dous entrenadores e desde aí pois empezamos, nos gustou a todos. Vino a nuestro colegio un día de educación física y nos dijo esto. Y empezamos a jugar en el campo de fútbol. Uns amigos meus da miña clase déronme a idea e dixen: "Bueno, vamos a probar". E empecé a xogar ao fútbol gaélico. Pois miña irmá en terceiro de ESO foi un torneo a Berlín e pois eso, inspiroume e coñecín ao entrenador e motivoume a xogar. Íbamos a ter como un entrenamiento de algo e era de fútbol gaélico e aí gustoume e apunteime. Porque viñeron ao colegio a dar como un entrenamiento e aí gustoume e empecé a xogalo. Aínda que algúns compaxinan o fútbol tradicional co gaélico. A maioría deles participan tamén en fútbol nos seus clubes correspondentes, pero penso que é un deporte que dá moitas facilidades á hora de xogar calquera, todos poden cumprir con unhas funcións X, todos teñen algo que aportar, o sea, é un deporte que crea moito equipo, hai moita unión, te transmite uns valores que, na miña opinión persoal, pois deixa que desexar outros deportes, como non vou citalos, pero outros deportes. Esto é un deporte totalmente amateur, tanto a nivel infantil como a nivel senior. Non se cobra, entón dicimos, eu sempre digo que se Cristiano Ronaldo xogase a fútbol gaélico, xogaría todavía no equipo da Madeira. No puedes ni ir con el pie todo el rato, ni darle de cabeza, que a veces lo hacíamos. O sea, es diferente, pero es divertido. As gaelicoescolas, bueno, constan na introdución do que é o fútbol gaélico dentro dos centros de ensino. Entón temos diferentes programas adaptados aos coles nos que intentamos sobre todo pois, promocionar o fútbol gaélico entre a mocidade. Este deporte é máis dinámico, por exemplo, que o fútbol, xa que permite xogar tanto cas mans como cos pés. Neste deporte, ademais, tamén te permite a posibilidade de viaxar e tamén te permite a posibilidade de xogar contra equipos non só do resto do estado, sino tamén, como no día de hoxe, xogar contra equipos europeos. Entón tamén é unha experiencia para un xogador ou unha xogadora, pois, pode participar deste tipo de torneos. Pois sí, paréceme que o compañerismo é mellor e tamén a deportividade. A European Fail, que se disputou no Colexio Montecastelo de Vigo, contou coa presenza dos máximos responsables do fútbol gaélico a nivel mundial. The teams, there is a mixture of those people who are here just for enjoyment and who are learning the skills, and obviously the better teams who have reached a very high standard and who are playing here now in the semi-final and the final. And it is wonderful to watch the mixture of the two. I think more skills, yeah, you can use your hands. I think you still have physical contact, you can hit. So it's a little bit more physical, it's a little bit more dynamic, and I think, yeah, there's more scoring. Na fase de grupos caeron os galegos Esquíos, Xelmírez e Turonia, mentres Boqueixón daba conta de Keltoi nunha semifinal moi apertada. Na gran final agardaba Bruxelas, que derrotara na súa semi ao potente combinado de Berlín. Creo que hai un favorito que é Bruxelas, ten uns xogadores. Aquí o tema é que a existen o desenvolvemento do corpo a estas idades fai que a xente tenga sexa máis alta ou menos alta. Entón, aquí ás veces é só un dos problemas que temos, cando temos varios xogadores que teñen moita altura en gaélico, a ser un deporte que xogas coas mans e a altura influi moito. Na final entre Boqueixón e Bruxelas, empate a 7 no descanso, pero os belgas tiñan maior fondo de armario e máis físico. Acabaron derrotando a Boqueixón por 20-11. Ningún equipo galego chegou a unha final deste torneo e para nós é aínda que fora unha pérdida, é un tremendo logro para tanto como para o gaélico galego como para nós como equipo, a verdade. Despois da experiencia e malia a derrota, Dani do Boqueixón tivo tempo para deixarnos unha reflexión sobre o que debe mudar nos próximos anos. Hai máis como favoritismo hacia o fútbol normal que hacia o fútbol gaélico. Eso se ten que cambiar. Todos os deportes por igual. Tamén no femenino e todo. Entonces, tedes que estar orgullosos e orgullosas de ata onde chegaches, vale? Nunca un equipo galego chegou a unha final dun europeo, vos sodes os primeiros, vale? E isto tamén ten que servir para seguir mellorando, pero sobre todo para seguir disfrutando destas experiencias, de acordo? Así que ese ánimo arriba e o ano que vén moito máis, de acordo? Veña, chicos, va.